Bo día. En primeiro lugar, sumarme o agradecemento de Inma pola vosa presenza hoxe aquí. Como sabedes, eu son Marta da Costa, son profesora de ensino secundario e nestas eleccións tamén candidata do Bloque Nacionalista Galego. Hoxe imos falar do ensino, un sector no que o Partido Popular quixo exemplarizar, un sector utilizado para reideoloxizar, para poñer en práctica a súa ideoloxía, a súa transformación da sociedade entendida ao seu xeito. E para iso puxeron á fronte da Consellaría a unha persoa que tan ben o fixo con todos os pasos que deu, que agora recibe como premio ser o candidato número un pola provincia de Ourense. Porque, efectivamente, como dixo nunha roda de prensa de inicio de curso o secretario nacional da CIGA Ensino, este foi un trienio negro. Un trienio negro para a educación en Galiza, porque entraron na Consellería de Educación para desmantelar o ensino e para agredir a nosa lingua. Recordades cal foi a primeira medida? No mes de xuño, apenas levaban 2 meses gobernando, e o primeiro que fixeron foi eliminar a garantía de que as persoas que accedan á función pública coñezan o noso idioma. A garantía de que na administración, na sanidade, no ensino, nos falen a nosa lingua. Esa foi a primeira medida. E continuou a segunda medida importante, derrogar o decreto anterior e establecer un novo decreto, decreto 79, que por primeira vez escribe que non se pode dar en galego, que hai que dar en español as matemáticas, a física e a química, a tecnoloxía. É a primeira vez. Recordades outro lugar, outro documento no que se diga taxativamente que hai que dar en español? Pois isto fixo o señor Feijó, o adiantado en Galiza do BERT que quere españolizar. Xa foi por diante 3 anos antes o señor Feijó no noso país. O seu obxectivo era agredir a lingua, na medida do posible desterrala dos centros de ensino e tamén desmantelar o público. Acaba Inma de dar varias cifras. Podíamos dicir que globalmente se reduciu os orzamentos destinados ao ensino público nun 7,4%. Alguén pode pensar que nesta situación que nos machacan todos os días, estábamos en crise económica, que non había outra maneira de facer as cousas, que non se podía facer outras cousas. Claro que se pode facer. Porque aí hai unha serie de centros, que son centros privados, que reciben 258 millóns de euros públicos. Pagámoslos entre todos nós. E algúns deles, sabedes, son centros que segregan por razón de sexo. Algo que o Tribunal Supremo dixo que é ilegal. Mais que eles non se adianto do que pode vir, nese anteproxecto del 11, xa nos din que eses centros que dan, chamanlle, ensino diferenciado, poderán seguir percibindo fondos públicos. Mirade como encarreiran as cousas. É ilegal, mais xa están pensando na transformación legislativa que lle dé a carta legal. Como profesora, realmente, é que non podo dicir outra cousa, mais que o día 21 de outubro temos que cambiar isto. 3 anos, 3 cursos agredíndonos, 3 cursos impoñendo, cambiando a legislación o que fixer falta e como argumento definitivo nas mesas de negociación, cando os nosos representantes sindicais reclamaban que as cousas non podían ser así, a contestación era: temos maioría absoluta para impoñer o que quixeron, porque foron imposicións. Cando se lles criticou no seu día o programa Valar, o seu proxecto bandeira, fume fundamentalmente, porque no meu centro de traballo ese programa chegou tarde, mal e arrastro, como se di habitualmente, e desde logo non cumprindo as cousas que les prometeron. Pois cando se lles criticou que, por exemplo, na cidade da Coruña non había ningún centro público que se lle adxudicase ese programa, recordades o que responderon? Na Radio Galega.
responderon que o profesorado da pública non se quería formar, sempre agredindo, sempre insultando, incrementando o noso horario de traballo, desprestixiando as nosas condicións, o noso exercicio profesional, poñéndonos en dúbida, como nos queren volver a poñer en dúbida con esa legislación que están preparando. ¿O para qué hai que facer tantas probas externas? ¿Para qué? ¿Acaso non facemos ben o noso traballo? Facémolo moi ben, moi ben. A pesar deles, facemos moi ben o noso traballo. E eu dicía antes, claro, nos presentan as cousas desta maneira, parece que non haxa outra forma de facer as cousas, estamos en crise, temos que aforrar, temos que aforrar. ¿En que temos que aforrar? Porque este goberno actual, recordades que tirou os libros ao lixo. Ah, é que estaban en galego, había que tiralos, claro. Primeiro escribimos que hai que dar as matemáticas en español e acto seguido tiramos os libros, tiramos co diñeiro ao lixo. Entre 6 e 8 millóns de euros, que non falamos de dúas pesetas. E o que poñían os libros era científico e verdadeiro. Molestáballes que estaba escrito en galego, non? E que é un gran problema, non? Como cando se lles pediu que recollesen dentro do calendario escolar o día de Rosalía Castro. Non costaba un can, non costaba nada. Simplemente se lles pedía que o día 24 de febreiro, que é o aniversario do nacemento de Rosalía, se recollese no calendario para que nas escolas, nos centros de secundaria, puidésemos conmemorar esa data, falar da nosa lingua, falar da nosa cultura, falar da obra de Rosalía Castro. Mas non. Seguramente queren que sigamos lendo como líamos cando estábamos na primaria en EXB. Aínda conservo un libro que onte abrín e pon que Rosalía é, como Becker, unha poeta posromántica. Rosalía non é unha poeta posromántica para os galegos, verdade que non? Mas eles non queren que saibamos que é Rosalía para os galegos, non queren que saibamos que fomos reino independiente, cunha extensión maior da que nos din, que non saibamos quen era o Mariscal Pardo de Cela, esas cousas, mellor que non as saibamos, non vai a ser que, pois evidentemente, nos reafirmemos como galegas e como galegos e que iramos, pois, por exemplo, máis soberanía. Malgastaron diñeiro tamén, 300.000 euros teño aquí anotado, nas enquisas para preguntarlle aos pais en que lingua falaban os seus fillos. Mira que non o deberían de saber xa, porque teñen mecanismos para sabelo. E recordades tamén como se fixo aquilo? Lembrades que nos prohibiron taxativamente explicarlle aos pais que significaban aquelas preguntas? E houve pais que responderon interpretando a súa maneira aquelas cuestións, que algunha delas estaba relativamente aberta e, ademais, había cousas que non se podían responder naquela equisa. E para iso houve 300.000 euros, non? Bueno, para determinadas cousas houve diñeiro. Temos que mudar esta situación. Como traballadoras do ensino, como nais, este non é o futuro que queremos para o ensino galego. Por tanto, temos que mudalo. Porque se non o mudamos, que nos espera? Leve o anteproxecto da LOMCE. Espéranos ou agárdanos que sigan recibindo subvención os centros que segregan o alumnado por sexo, agárdanos que haxa probas externas, reválidas, que efectivamente, como decía Inma, algunhas persoas como a ela ou como a min, no futuro non teñamos unha licenciatura universitaria. Poñernos obstáculos para acabar os nosos estudos. Xa o din eles mesmos, non? O importante non é que se acade o título da ESO. O importante é que teña unhas ferramentas básicas para poñerse a traballar inmediatamente. Pois ben, esta é a situación. E esta situación hai que cambiala, hai que modificala, hai que darlle a volta. Temos que garantir que a nosa lingua volva a estar presente nas aulas, tamén para explicar as matemáticas. Non é unha idea calquera, é unha idea que está recollida no Plan Xeral de Normalización Lingüística, que quero recordar que foi aprobado por unanimidade do Parlamento Galego. Unanimidade do Parlamento Galego no ano 2004, formando parte dese Parlamento persoas que hoxe
que están rematando a su legislatura en la Junta de Galicia y que son candidatas, no es un capricho, es una estrategia. Tenemos que garantir a lengua, a nuestra lengua, no ensino, tenemos que garantir un ensino público. O día 21 de octubre, eu pido vos que lleveades a vuelta esta situación, que apoyedes o Bloque Nacionalista Galego, porque será a única organización, a única organización que vos puede garantir esto y que os puede hacer. Muchas gracias.